facerlle un homenaxe a Bertolina, que cambiou tanto a vida da nosa xente no campo. Mira, mira, Massimino, mira, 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 mira. Ese é unha Bertolina. Claro. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene pa' que le den duro. Hoxe viñemos a coñecer as bondades da Bertolina. A que liamos aquí con Bertolinas así en 2 minutos, eh? Bueno, xa ve, Rocío, aquí temos as nosas máquinas aquí preparadas, supuxeron un punto de inflexión na mecanización de todo o entorno ourensán e galego e de moitos máis sitios. Tuveches esa iniciativa de recuperar unha festa co gallo das Bertolinas. Pois sí, a verdade é que, bueno, o que intentamos é eso, darlle valor tamén ao noso, aquí no pueblo en Freande temos moitas Bertolinas e intentar facelo, bueno, unha festa e poñer en valor as nosas cousas. Que representa unha Bertolina nunha casa galega? Oh, para min é algo especial. Unha maquinaria moi antigua que, aparte de traballar con ela, pois moitos recuerdos e moita añoranza por o pasado. Superou un tramo dese de pasar das gadañas, traballo moi manuales, a traballos manuales, pero non tan forzosos. Moi contentos con elas. Témoslle un gran cariño e aprecio a Bertolina. ¡Que vivan as Bertolinas! Que vivan sempre as Bertolinas. E como non pode ser de outro xeito, rematamos bailando. ¡Qué maravilla!